Mónica quixo agardar ata a fase 2 para volver a reabrir con maior tranquilidade o seu negocio, situado na terceira planta do Mercado Municipal de Ribeira, un lugar con encanto, nun marco incomparable e cunhas vistas espectaculares, especialmente dende a súa terraza, que os clientes ademais agradecen cando están degustando algunhas das especialidades da carta. Aínda así, a reapertura do restaurante non foi sinxela e tivo que prepararse a conciencia, debendo limitar o seu aforo e extremando as medidas de hixiene para evitar a posibilidade dos contagios. Una semana antes estuvimos limpiando todo, acondicionando todo el local, reponiendo mercancía, cogiendo los dosificadores, todo. Bastantes medidas porque, mira, utilizamos estas cartulinas nas mesas, esta identifica que a mesa está desinfectada, e esta na que o cliente está na mesa e hasta que nos poñamos o verde ninguén se pode sentar. Era todo unha incertidumbre, o sea, non nos sabía, salía cho un BOE, era un borrador, salía outra vez o BOE, estabas con turismo a, pues eso, a ler BOEs, a ler información, collías información de todos os sitios. O sea, a verdade é que foi bastante caótico, creo. Moita información e ao final de cabo para non... O sea, ás veces para non saber o que dispós. Temos o menú do día, o bocadillos, hamburguesas, a comida para levar, adaptámonos bastante aos clientes. Durante este tempo pechados, a consecuencia da crise sanitaria, a súa situación foi complicada, como a de moitos outros negocios similares, coas instalacións pechadas e sen obter un só euro de ingresos. Luz houve que pagar igual, as retencións dos traballadores houve que pagar igual, o IVA, todo, a mercancía houve que metela e botala. Entre comillas non se botou, donouse, pero bueno, hai que tirar para adiante. Non te podes, no, é que non, penso que non te podes poñer a mirar eso, todo negativo. O bo e o positivo de todo isto é que a xente estaba che esperando. A xente estaba che esperando. E recíbeche con alegría, como pomo café de sempre. Ese é o que che, vamos, a min polo menos o que me enorgullece. Mentres agarda pola apertura total das instalacións, un feito que aínda se descoñece polo de agora, Mónica confía en ir retomando pouco a pouco a normalidade, aínda que recoñece que xa nunca será o mesmo.